O Teatro Coliseo Noela de Noia acollía a última hora da tarde de onte o acto de entrega das distincións ao mérito deportivo de Galicia do ano 2017, un galardón creado para recoñecer o labor e a traxectoria das persoas ou entidades relacionadas co deporte. O acto estivo presidido polo presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, e contou, entre outras autoridades, tamén coa secretaria xeral para o deporte, Marta Míguez. Entre os galardoados na edición deste ano figuran Alfonso González Alonso, Raimundo Fernández ou os irmáns Centeno, que participaron nos Xogos Olímpicos de Barcelona. Tamén homenaxeada resultou Margarita Dans ou Nela Soto. Foron homenaxeados tamén Cristina Fernández Piñeiro, a primeira muller en arbitrar un partido da Liga Asobal, Lourdes Domínguez, que entrou no top 50 do tenis mundial cando ningunha galega o fixera antes, ou Fina Castiñeira, que xa xogaba o baloncesto no Lugo da posguerra. Ademais de destacar o labor de todos os deportistas distinguidos, no acto o titular do Goberno Autonómico destacou o deporte como un dos maiores instrumentos de integración e cohesión social. Núñez Feijóo anunciou tamén a creación dunha comisión de control da violencia para dar cobertura así ás denuncias que se produzan nas competicións deportivas locais e autonómicas. Estamos decididos a combater os comportamentos violentos no deporte, cun instrumento que estou seguro que pode ser enormemente útil. Tal e como anunciamos a través da Secretaría Xeral no Parlamento fai uns días, estamos a traballar na creación dunha comisión galega de control da violencia, constituído nun órgano independente que dará cobertura a todas as denuncias que se produzan nas competicións locais e autonómicas no ámbito territorial da Comunidade Autónoma.